empezamos con esta sesión extraordinaria, neste caso, pois, por videoconferencia, a ver se a situación mellora para poderlas seguir facendo presenciales, porque parece que teñen outra, non sei, teñen outro aliciente mellor que esta, pero, de momento, é o que nos espera. Bueno, dicía eu que ti non estabas, Lucía, que o pleno estímulo gravar, e despois xa mandamos a vídeo ata, para non ter que andar xa co tempo. Entón, vai quedar grabado. Empezamos, xa que estamos todos, vamos empezar co primeiro punto do día, que era a aprobación do post-plus adicional para o financiamento dos gastos sociais extraordinarios do ano 21. Neste caso, creo que presentou a última hora o Partido Socialista presentou unha emenda, non, Óscar? Sí, presentamos unha emenda, sí. Bueno, pois, se quer das... Claro, primeiro temos que... vamos a ver, como facemos, secretaria? Primeiro lemos a emenda ou lemos a proposta e despois sometemos a votación a emenda? Entiendo que primero tienen que leer la propuesta, luego la enmienda del concelleiro y luego debaten sobre el asunto. Vale. Bueno, pues vamos a ver. A ver, a proposta que se trae aquí, neste capítulo, neste apartado, que son 165.464,09, isto é o total que nos asigna a Diputación, neste caso, para gasto social dentro do post-plus deste ano. É unha cantidad, un porcentaje, nós incluso houve debate na Diputación por este tema, porque dicíase que non se debía, desde a Diputación, non se debía asignar, neste caso, o porcentaje que había que dedicar do post. Cada concello, pois, que dedicar o que parecía, un máis, outro menos, según a necesidade que tuvera. Pero, bueno, ao final quedou así, entonces, o nos que nos corresponde dentro do montante do post son 165.464,09. Estes 164.464,09 repártense de seguinte xeito. No reforzo de personal técnico e administrativo adscrito aos servicios sociais, unha partida de 35.437,35,79. Que quere dicir isto? Que para tramitar estas axudas, así xa recolle a orden, e máis tal como aprobaus na Diputación, que unha das principales cousas que se poden meter neste apartado é reforzar os servicios sociais con personal técnico, tanto con auxiliares ou como se quere contratar incluso algunha traballadora social máis, para tramitar este tipo de axudas, porque, bueno, sabemos que este tema das subvencións, todas as chegas que se fan, teñen o seu traballo administrativo bastante complexo moitas veces, porque hai que, como falamos outro día arriba, hai que pedir recomendación moitas veces de segunda vez, de terceira vez, e, bueno, chamadas por teléfono, porque algún amigo ainda non entende ben os requerimentos que se fan, entón está, bueno. Entón, na primeira apartado para reforzo personal son 35.435. Neste caso sería para contratar durante o tempo da tramitación, é dicir, durante este ano, para contratar un auxiliar administrativo adscrito solamente a servicios sociais e unha traballadora social a media xornada. A media xornada para reforzar tamén o tal. Ampliar tamén as partidas destinadas a garantir os ingresos suficientes para as persoas ou familias maiores, persoas de diversa funcionalidade, mulleres en risco de exclusión social ou vítimas de violencia de xénero, con baixos nulos ingresos económicos mediante axudas económicas para asegurar a cobertura de necesidades básicas, vivenda, alimentación, electricidade, gastos médicos ou farmacéuticos, transporte que favorezcan a integración. Esta partida vai con 20.000 euros para dotar se fora necesario. Despois vai outra de 15.000 euros de axudas ás familias para gastos de que faciliten a escolarización, material informático, acceso a medios digitais, é dicir, se hai algunhas familias que necesiten, pois, imaginemos, instalarlle internet na casa para que os pequenos, neste caso, os fillos, pois podan ter acceso a esta red de internet, ou comprar equipos informáticos, ou outros tipos de medios digitales, ou calquera outra axuda que teña vinculación ao tema de escolarización, pois tamén dotamos esta partida con 15.000 euros. Ampliar o servicio de axuda a domicilio en todas as modalidades ou calquera outra análoga naturaleza que preste a domicilio da persoa, como rehabilitación da perruquería, podoxía, comedor sobre rodas, etc. Este temos unha partida de 60.000 euros. É dicir, aquí pode entrar incluso pois o que falamos, tema de alimentos, o tema isto de comedor sobre rodas, se hai que subvencionarlle o 100%, bueno, todo isto o que conleva o tema de axuda a domicilio.
Reforzo de servicios e axudas económicas para respiro familiar e medida de conciliación. Aquí metemos outra partida, tamén con 20.000 euros, pois para aquelas persoas, neste caso, que necesitan o tema do respiro familiar e para poder, pois, ao mellor darlle unha axuda á persoa que contraten, e neste caso, incluso, para a nivel tamén de conciliación. Despois, a adquisición de medios de prevención, de EPIs, destinados solamente a profesionais de servicios sociais. Bueno, aquí metemos unha partida de 10.000 euros, porque tamén é outra partida que entraba, era outro apartado que entraba dentro desta subvención. Non quer decir isto que se vai a gastar 10.000 euros en EPIs. Eu penso que non se vai gastar nin un 20%. Pero estas partidas tamén despois teñen vinculación, entre outras, é dicir, se esta partida houbera que reforzar, pois imaginémonos, a de axuda a familias para gasto de escolarización con 15.000, e se resulta que fan falta 20.000 ou 25, pois podemos tirar das outras partidas sin problema nenhum. Eu se digo, esta dos EPIs, o que pasa que neste caso, a través social, fixe así máis ou menos o reparto comigo. Eu xe dixen que esta partida iba moi alta, porque é imposible que se gastar en EPIs 10.000 euros. O único se nós tuveramos neste caso as auxiliares que van ás vivendas, se dependeran de nós, pero dependen da empresa. Neste caso, pois os EPIs terá que facerlle cargo deles a propia empresa. E despois, en outras entidades de servicios sociais de entidades locais, consideran imprescindibles a xente para atender persoas especialmente vulnerables, e como os servicios ou centro de carácter municipal con motivo desta crise e tal, poñemos tamén 5.000 euros. Bueno, quer decir, estas partidas poden bailar ao largo do ano, unhas igual se esgotan e quedan cortas, e temos que incrementar das outras. O total do montaje son 165.464,09. Este é o apartado, é a proposta neste caso que sometemos a consideración de todos os membros da corporación, pero xa digo, chegou agora que mandouse o correo agora pola mañá, remiteuse a todos os concelleiros, supoño que o recibiron, sí, recibiste ou non? Sí. Que mandou neste caso pois o portavoz do PSOE cunha emenda a este tema. Entón, a proposta esta nosa, agora que leí a súa emenda, despois votaremos esa emenda prospera ou non prospera, e despois votaremos a proposta esta. É así ou non, secretario? Así es. Bueno, pois entonces ten a palabra neste caso o portavoz do PSOE. Bueno, bons días outra vez a todos. Bueno, primeiro agradecer á Diputación que este extraordinario esforzo que está a facer, bueno, destinando cartos a todos os concellos, sobre todo esos gastos que está ocasionando a pandemia, porque está ocasionando uns gastos importantes para todos os centros locais, e decidiron, pois, destinar unha cantidade, decía o alcalde, que ben fixada. Bueno, aí xa non sei se sería mellor que foran os concellos os que elixiran a cantidad dentro da aportación, ou iso é cuestión de opinións, eso cada un, pois claro, veu desde o seu punto de vista. Nos, a emenda que presentamos é o que pasa no apartado do reforzo do personal técnico, que na proposta que nos presenta o equipo do goberno, onde van 35.000 euros. A ver, nós un visto que o equipo do goberno, cando elaborou os orzamentos, xa tiña previsto a contratación de 2 auxiliares administrativos, e incluso vendo despois a proposta que fai ao POS, que mete unha cantidad importante, bueno, toda a cantidad, despois falaremos deso, para toda a cantidad de gasto corrente, creemos que os 165.000 euros deben ir destinados a que cheguen a xente, aquelas familias máis vulnerables e a aquela xente que máis o necesita, porque meter o 21% desa cantidad en contratar personal, en certa maneira, estamos privando de que ese diñeiro chegue a esas familias que máis o necesitan, aquelas familias que, por exemplo, que perderon un ingreso e non poden pagar os recibos da luz, que non teñan nin para gastos médicos, para transporte, ampliar o servicio a partida. Bueno, en resumo, que é moi fácil é sacar, minorar o apartado A a 0 e despois incrementar o apartado B con 10.000 euros máis en relación á proposta que presenta o equipo de goberno, o apartado C incrementalo en 5.439,79 euros, e o apartado D, que é a ampliación do servicio de axuda a domicilio, a incrementalo en 20.000 euros, porque creemos que, bueno, pois igual van a facer falta máis horas, e incluso se o Concello estima oportuno contratar algunha auxiliar, xa sabemos que temos un servicio externalizado, pero tamén cabería a posibilidade por necesidades urxentes pois contratar algunha persona de servicio de axuda no fogar por parte do Concello.
Por eso presentamos esta emenda. Despois do resto, realmente, para ter unha visión global, faría falta o informe de servicios sociais para saber en que necesidades, bueno, como habría que facer este reparto da maneira máis obxectiva en base aos informes do departamento, pero claro, evidentemente non nos temos. Entón, é a proposta que facemos, porque para evitar eso, crear duplicidades, non? No tema de contratación de personal, e ademais aí era unha proposta do equipo de goberno nos orzamentos. E pouco máis ten que de explicación esta emenda que nos presentamos. Pois polo resto dos apartados, pois non temos ningún inconveniente. Ben, bueno, vamos a ver, no tema de personal, é dicir, se eu, e ojalá sea así como eu penso que incluso estas axudas non se van, así como tamén eu pensaba comigo a través social, non se van a dar a chegar a agotar todas, porque, bueno, vendo os casos que temos no Concello, pois non hai neste caso demanda para esta cantidad de diñeiro, pero, bueno, a ver, agora está así, a partida é a que toca, e hai que repartir. Volví a repetir, estas partidas teñen vinculación todos entre sí, entonces, é o que dicía eu, se a de axuda a familias queda coxa con 15.000 euros, pois neste caso pois hai que tirar da dos EPIs, que penso que xa vai sobrar un 80% tranquilamente, pois tiramos desa partida. O tema é o personal. Evidentemente, cando aprobamos o orzamento, sometemos o orzamento no anterior pleno, falábase de contratación do personal, pero ese personal que contratamos non vai destinado a servicios sociais. Tampouco de servicios sociais, neste caso que propoñemos aquí, non ven destinado a reforzar os outros servicios auxiliares administrativos do Concello. Por qué? Porque estas axudas sabemos que se a xenta a solicita, hai que dar unha tramitación rápida. Entonces, é o que decía a través social. Se estou co traballo do día a día que teño con respecto aos casos sociais do Concello, non podo estar tramitando estas axudas. E a outra persoa que está con ela, neste caso, pois a psicóloga, tampouco ten o seu traballo, entonces esa xente que se propón aquí de contratar unha xornada completa e outra a media xornada sería exclusivamente para tramitar estas axudas. É dicir, non farían outro traballo máis que esta axuda. Entonces, cal é o por que meter aquí o tema do personal? Pois para dar máis accesibilidade posible a estas axudas, porque vemos que estamos, por exemplo, para poñer o exemplo, o PEL reactivo da Diputación. Fai 2 meses que se sacou para tal. Bueno, ningún concello da provincia da Coruña, nadie ainda cobrou o PEL reactiva. Cal é o problema? O problema é porque meteron a tramitación aos concellos, o que máis ou que menos está con pouco personal, e isto hai que facer valoracións, hai que facer todo, e retrasa un montón o tema das achegas. Por eso, outro día, cando había esta reunión para facer a 3 bandas, Diputación, Concellos e Xunta, o tema de que as axudas á hostelería foran todas canalizadas desde unha administración, eu creo que é por onde teñen que ir o tema destas achegas, porque senón, ao final, liamos o personal, é dicir, o que solicita as achegas, xa non sabe se ten que recurrir ás da Xunta, xa a Diputación, xa dos Concellos, sei moito. Entón, a afinidade de meter aquí este personal, unha jornada completa, outra media jornada, era para darlle a celeridade máis posible ao tema destas achegas aquelas todas as persoas que o solicitan. Non é outro sentido. Así o pideu a través social, eu entendino perfectamente, e foi polo que meteu o tema aí. Esta distribución é unha pena que ela hoxe non estea aquí, que está ausente, senón, incluso, pois, daría a oportunidade que nos explicara todo o tema de como está feita esta distribución e un pouco como están, neste caso, os casos a nivel social das persoas máis vulnerables, neste caso do Concello. Pero, é dicir, isto está todo feito con criterios a nivel técnico desde o Departamento de Servicios Sociais. A dúda que unha quedou que a min que lle dixen a ela, que isto tamén dos EPIs parecía excesivo, e foi cando me dixo, pero mira, a Diputación permite que estas partidas todas teñan vinculación entre sí, e que se unha queda corta, que se poda tirar da outra, se sobra na outra, e tal. Bueno, ese é todo o que lle podo explicar con respecto a este tema. Non sei se a explicación lle convenceu para retirar a emenda o que sea, pero o tema é por aí. É dicir, o personal solamente é para tramitar as axudas e que chegan o máis rápido, neste caso, ás persoas que o necesitan.
non é para outra cousa, nin é para facer informes sociais, nin é para outros temas vinculados ao Concello. É solamente para o tema de tramitar todo tipo de axudas e facer informes, claro, con respecto ás axudas que teñan que facer e que se necesiten e requirir as documentacións, neste caso, que teñan que presentar. Bueno, a ver, eu entendo, a ver o que me está dicindo usted, señor alcalde, pero vamos a ver que entramos en contradicción. Se usted di que igual algúns capítulos, algunhas partidas non se van dar agotado polo tema de que non hai, bueno, por suerte, igual non temos tantas familias que demandan estas axudas, tampouco non se vai necesitar o personal para tramitalas. Estamos entrando aí un pouco en contradicción, non? Porque se necesitamos, se realmente temos dificultad ou vamos a ter dificultad en algún apartado para xustificar, que carga de traballo vai ter a traballadora social o auxiliar administrativo. Sería máis partidario, pois, o auxiliar administrativo que se contrate a través do Concello, a través con cargo ao orzamento, pois terá que estar disponible para cada departamento, non só para a administración xeral. Oye, que fai falta que botes unha man estes meses porque temos máis demanda das axudas do Departamento de Servicios Sociais, pois estás botando aí unha man nese departamento. Porque, a ver, é certo que non temos o informe da traballadora social para saber se realmente fai falta, pero claro, un auxiliar administrativo. Entendo que o auxiliar administrativo sería a xornada completa e a traballadora social a media xornada, a duración dos contratos, que sería? A de control do contrato, pois, sería, neste caso, pois, como moito esta anualidade, porque é dicir, hasta onde tramiten este orzamento todo. É dicir, que os números que veñen aquí, que son estes, incluso foi os que pideu, que pouco costa das dúas prazas, estes 35.435, este é para, digamos, por dous traballadores, unha media xornada e outra xornada completa, e sería como máximo hasta o mes de decembro deste ano, porque en decembro teñen que estar estas duas tramitadas, é dicir, justificadas. Entonces, teñen que estar antes, non? Unha vez que autorice a Diputación a súa, que se aproben agora os plenos da Corporación Provincial, é dicir, se autoricen xa a tramitalas, pois poñémolas a publicación, poñémolas en marcha e tal. Entón, é dicir, que o máximo sería hasta o mes de decembro. Pero isto, ao mellor, cando manden a aprobación todo isto, estamos metidos ao mellor no mes de marzo ou ao mellor no mes de abril, porque isto agora, a ver se a Diputación, a ver se leva todo isto ao pleno de marzo ou de abril. Cando manden a resolución de aprobación, estamos no mes de maio. É dicir, que sería máis ou menos 6 meses de contrato, ou sea, como moito, con os traballadores. Entón, bueno, eu quero dicir, eu manteño esta proposta porque, xa digo, é totalmente con carácter técnico. Entón, foi o que me pideu ela, entón eu non me vou a mover en nada, porque, a ver, é o que estou presento totalmente a través social, desde o servicio, entón, bueno, non me parece agora pois, que ya ande dicindo que lle vou a retirar a contratación dese personal que ela, neste caso, pois veu que facía falta para dar cobertura ao servicio e reforzar o servicio de servicios sociais do Concello. Entón, bueno, se non retiran a emenda, temos que votar a emenda e despois votar a proposta. Que votar a primeira emenda ou a proposta, secretario? Primero la enmienda. Primeiro... Vamos a ver. Primero tiene que votar la enmienda. Vale. Sí, a ver, vamos a ver. Usted volve a decir, entonces, que a solicitud dese personal ven a través do personal técnico, me di. No. Este reparto, esta distribución que fixo aquí é totalmente con carácter técnico desde o Departamento de Servicios Sociais. É dicir, que eu non me metín aquí, pois, en vez de contratar a traballadora a media jornada, contrata a jornada completa, ou contrata a auxiliar a media jornada, eu non metí nada deso. Eu, dicir, trouxome este aquí, eu vim aquí e dixe, bueno, vía, que dice eu, cando me presentou aquí estes números, dixen eu, ter moi boa puntería para acertar que van facer falta 60.000 euros nun lado ou 15.000 no outro, cando non sabemos realmente o que pode haber. Incluso parecenos que isto que está moi... que non vai facer falta tanto dinheiro, pero bueno. Entón, no que máis me chamou a atención foi o tema dos EPIs. Os 10.000 euros dos EPIs, dixen eu, pero Adriana, a onde vamos con 10.000 euros en EPIs? Que pasa? Que imos a comprar EPIs para toda a población do Pino ou que? Entón, dixen, non, estas partidas poñamos así porque era ao final era o sobrante que había de toda a distribución que fixemos e metémola aí. Pero non te preocupes que estas partidas teñen vinculacións entre sí. Dixo, se fan falta en outras partidas, o dos EPIs podemos quitarlo todo como se nos dá a gana quitar todo. Non temos ningún problema despois ante a Diputación, porque eu tiña medo que despois estas partidas que houbera que justificalas ante a Diputación tal como están nos cuadros estes desglosados. E dixo, non, pódese, como son unha partida esta non se gasta nada, e se pasa toda a outro apartado, non hai problema nenhum ante a Diputación. Dixo, bueno, pues entonces entendo e non hai problema. Entón foi un pouco así.
Entón, Bueno, non sei pois, se sí, retiran a emenda ou outros metemos a emenda á votación. Vamos a, aínda que non sirva de precedente, vamos a retirar a emenda, porque se usted di que basado en criterios técnicos foi unha pena. Non, senón Mas, é unha pena que non estea ela no posto de traballo hoxe, senón pasaba aquí para que nos resumira un pouco o que estou contando. Pero, bueno, contaría, ao mellor as tendrías un pouco máis, pero resumido é o que acabo de decir eu. non vamos a nos poñer nun tema tan importante como é o tema de gastos sociais extraordinarios que está provocando a pandemia, pois poñer trabas, non? Entonces, vamos a retirar a emenda en base á explicación que nos dou, sin que sirva de precedente, vamos a votar a favor da proposta. Moi ben, entón entendemos que o punto 1 da aprobación do Poder Señal para o financiamento de gasto social hai unanimidade por parte de todos. Falta Sí, el portavoz del bloque. Sí, sí, todo a favor, todo a favor. A favor, vale. Todos a favor? Non hai nin voto en contra? Non hai nenhuma abstención? Vale, entonces aproban todos por unanimidade. Perfecto. Pois pasamos ao gasto 2, que é a aprobación do Plan Provincial de Cooperación das Obras e Servicios da Competencia Municipal, é dicir, o Plan Único Post-Plus do ano 21. Bueno, vamos a ver aquí, en este apartado, métese a parte do que vai a gasto corrente, é dicir, van dúas obras, bueno, van varias, pero para meter sin ser no plan do plan adicional, ou chamémoslle o plan complementario, que se xa direi tamén, van dúas obras, incluso con achega, neste caso, algo da protección municipal, que son dúas pistas que van en ferreiros que enlazan, neste caso, ca autovía e ca pista que se faltou non fai moitos meses por parte do Concello desde a Carballera de Suso hasta a rotonda da salida de Salceda. Eu estuve ali non fai moitos meses cos técnicos do Fomento, incluso co responsable de tráfico na Jefatura de Santiago, para justificarlle que a salida que meteron en Salceda, que eso non tiña xeito. E vémoslo todos, que andemos por aí, que por onde meteron aquela salida pola Salceda abaixo, non ten sentido. Nós xa metemos, incluso arriba se puxo a dirección prohibida, pero hai xente que se mete, por eso de tráfico decía que moitas veces encontran xente por ali que non son residentes, son de outros concellos, e que, bueno, que non están denunciando, pero claro, decían que a carretera toda que se faltou, a pista toda que se faltou, que vai salir aquí a Carballera de Suso, que vían que daban moita volta. Entón, pedíanos que metéramos o enlace que fai aquí onde está aquele taller de pedra, chamase Pontalito, non sei se vos dades conta, que vai dar a esa pista que se faltou da aglomerado que vai desde a rotonda a Suso. E tamén reforzar un pouco o firme de que vai desde onde está en Boavista, onde está o local social, hasta a Carballeiras de Suso, reforzar tamén esa pista con aglomerado, é dicir, a mellorarlle tamén o firme esa pista. Entón, estes dous proxectos que os teño aquí, entre os dous suman 132.000. Entre os dous suman 132.139,31. E dese a chega da Diputación son 125.698 e o Concello poñería 6.441 porque as dúas obras superan os 125.000 euros de Diputación. Despois, outra partida vai o que é dicir a gasto corrente, xa explicamos no pleno, unha pregunta que facía neste caso por portavoz do PSOE, 273.000 euros van a gasto corrente e tal. E despois temos o que falábamos dos plans único, do plan adicional que temos. Pois volvíamos, recordámos no pleno que neste caso o portavoz do PSOE dicía que tiñamos sin executar ainda parte do post do ano pasado e referíase á estrada esta que enlaza a salida da autovía en Cerceda hasta a carretera 547. E falábamos tamén da carretera da Bama e falábamos tamén de dúas obras, neste caso, que van en Gonzar, que é desde a 634 hasta a Iglesia de Gonzar e da Iglesia de Gonzar, outra vez, neste caso, hasta a Ponte sobre o Río Mera. Que pasou con estas obras? O que dicía aquel día? Os plans únicos están moi ben de Diputación, pero os plans adicionales cal teñen o problema. Se a Diputación estes plans os dota de orzamento, salen para diante. O ano pasado non dotou estes plans de orzamento, estas obras non saliron, o que dicía o que día no pleno.
Moitas veces, o quero dicir que o plan adicional da Diputación, pois moitas veces, inda que coste dicilo, vende fumo, moitas veces vende fumo, por qué? Porque se dotan de cartos, as obras salen, senón as obras non salen. Entonces, eu estou falando neste caso co responsable do servicio de planes e dixeran, mira, estas obras metidas este ano que non van a salir. Non van a salir porque a Diputación o ano pasado non fixo ningunha achega ao plan adicional para estas obras. Metera unhas, incluso que iban ao gasto do COVID, e o resto deixou todo sin meter. Entón, volvemos a meter, e esperemos que sallan as obras estas, que van da Estrada de Bama, desde aquí da 547, aquí en Arca, a que vai en Cerceda hasta o límite, esa carretera que incluso se fixo en sobreancho con fondos propios do Concello, estas dúas do Gonzalo que son desde a 634 a Ponte do Río Mera e neste caso, desde a iglesia, o aparcamento, do aparcadoiro, hasta a pista que vai, neste caso, hasta o Pumar. Estas 4 obras teñen un montante de 286.146 euros con 66 céntimos e son as que irían, neste caso, no plan adicional para este ano 21. Esperemos que sean aprobadas e que sempre que, pois a Diputación ten remanente, pode tirar do remanente. Non tirou o ano pasado, pois os seus motivos terán ou non sei, porque a verdade é que eu creo que están ahora todos os concellos, como digo outro, na sala de espera. Están na sala de espera todas as obras que se meteron no plan de mellora ou plan adicional. Este ano, pois parece que hai indicios de que este plan adicional ou plan de mellora se dote de orzamento para que saia adiante. Entón, por iso repetimos, volvemos a repetir neste plan adicional deste ano. Estas son as obras todas que traemos dentro do plan único da Deputación, añadíndolle o que acabamos de aprobar no punto anterior de servicios sociais. Teñen a palabra se queren intervenir en algo desto e se non sometemos a votación como queira. Sí, a ver, nos presentamos tamén unha emenda sobre eso, sobre o plan, o post-plus. A ver, decía usted que o plan vende fume, non vende fume, o plan complementario ven nas bases que se levará a cabo ou non dependendo dos fondos dos que dispoña a Diputación. Non é o 100%. Estamos vivindo unha situación de pandemia e este ano, evidentemente, pois non se sabe ou creáronse os distintos plans que creou a Diputación para apoiar este UPEL para apoiar ao comercio local e a hostelería e algúns máis, entonces, claro, deixou aparcado outro plan, o plan complementario do ano 2020. Agora, di vostede que este ano no POS, na chega provincial 2020, mete a carretera, que, por certo, cando fun pola documentación, faltanos ese proxecto, non sei por que non estaba, porque non nos deron ese proxecto, a copia do proxecto, deronnos a copia das outras obras, pero non la temos. Tenemos que ir a recollela. Dixo usted que era a carretera que vai desde o Teleclub hasta Carballeira, supoño que vai reforzado con aglomerado. Falta lle vostede, falta a min tamén. Eu que estou vendo aquí, falta ese proxecto, falta. Sí. Pero, feito está, o que pasa que debe estar sin imprimir, pero feito está. Entendo que será unha mellora de reforzo de firme con aglomerado en quente, non? Na que vai, na carretera existente xa, na que está desde ali do Teleclub hasta Carballeira, hasta onde sale outra pista, ese é mellorar a capa de rodura botando a capa de aglomerado en quente. E a que vai desde o está o taller de pedra, ali que se chama Fontalitos, hasta arriba, hasta outra carretera, esa leva tamén aglomerado, pero hai unha parte dela que está incluso en terra, con máis ou menos uns 400 metros que están en terra e 200 están xa en pavimento, en riego existente, que era xa a carretera que entraba aquela aldea de Fontalitos. Esa mellora que agora usted di que estuvo reunido co de tráfico ou co de demarcación de carreteras e que a Guardia Civil de Tráfico, se mal non recorda, no anterior mandato, cando usted presentou o proxecto aquel de mellora da que fixo, da que se aglomerou, non se dicíamos que apostara pola que salía a Fontelitos, que tiña mellor salida e non a que ten a de Boavista, porque a de Boavista a salida que ten está ali nunha curva, é bastante peligrosa. Usted dixo que non, que agora
Agora resulta que se vai a meter esa... No, pero vamos a ver, non dixen que non. Dixen que esa carretera que se metera hasta diante porque daba salida a toda a zona da aldea de Sus e toda a parte de San Bereixo. Sí, sí. Non dixen que non. Dixen, eu ben recordo que dixen, que meterse hasta diante para darlle salida tamén ao resto da aldea da parroquia de San Bereixo para que non tuveran que vir a coller un laces a Fontelitos. Vale, que estamos de acordo. As obras son todas necesarias e estamos de acordo. O que non estamos de acordo, de certa maneira, por iso presentamos a enmenda, o que entendemos é que esa millora debe ir ao plan complementario. E como Pero temos eu esa emenda na coñezo, que emenda cando presentou a emenda? presentámosla onte tamén, igual, a misma, un pouco... Eu teño, a ver, paramos un segundo, eu teño a emenda a que presentou vostede, pero teño a emenda sobre o tema de servicios sociais. Esa emenda sobre o que vos non... Sí, presentamos unha emenda onde pedimos que a reparación do pavimento da pista municipal dende a A54 a Cerceda, máis a Rúa Codesal e prolongación ao límite co Concello, se incluían que vayan na achega provincial. E despois, a mellora de pista de Boavista e a Carballeira de Suso que vayan para o plan complementario. Porque estas obras, as que nos pedimos que se vayan á achega 2020, xa levan un atraso dun ano. E se resulta que despois o tema este da pandemia non mellora e a Diputación pois se ve ten limitados o seu orzamento e non pode comprometerse a financiar o plan complementario, imos con outra anualidade máis con estas vías sen reparar. E estas vías necesitan reparación urxente, porque usted sabe que a reparación que se fixo desde a salida da A54 a Cerceda xa está outra vez chea de baches, normal, porque, bueno, xa fixos unha reparación de 30.000 euros, foi un amaño temporal, pero claro, ese amaño temporal veu un inverno, xa pasou 2 invernos, e agora xa está outra vez case desfeita. Entonces, a ver, corre moita urxencia reparar estas vías. Que se meten este ano outra vez con cargo ao posto, nos parece ben que se metan, pero que non vayan no complementario. Teñen que ir na achega provincial, porque se teñen que executar sí ou sí. Igual que a da Rúa Codesal, a prolongación co límite do Concello con Touro. Esa obra é super necesaria, non podemos correr o risco de metela no complementario e despois que nos pase o mismo que nos está pasando este ano. Metamos no complementario a mellora da pista de Boavista a Carballeira, e fixen esta reparación, si é verdad que non dá esas dúas obras, o montante non dan, alcanzarían 177.000 euros, e o Concello teria que poñer 52.000 euros para esas dúas obras de fondos propios, pero bueno, non teria problema ningún porque xa mete 273.000 euros que podían a gasto corrente que tamén nos podía meter a inversión. Entón, a emenda que nos presentamos, esa, a reparación, metela na achega provincial 2020, a reparación da salida da A54 máis a daqui a da Rúa Codesal con límite de Contouro, e pasar a mellora esa que se quere facer a mellora da pista de Boavista a Carballeira de Suso e outros, pasala ao plan complementario. Ben, vamos a ver. A estrada esta que enlaza en Cerceda que a autovía, efectivamente, fixo ese ensanchamento. Eu ainda pasei, onte mesmo pasei por ela, e, bueno, ten algún pequeno bache, pero, de momento, está bastante transitable. A de Bama, se quere vostede, a nivel de firma, ten moito máis falta que esta estrada. Pero, estamos vendo que na medio da Salceda, non me diga a min que esa obra pode esperar máis tempo, porque ali están todos os días con problemas, e incluso houve algún accidente de baixando tratores e para arriba subir algún turismo, e incluso algún furgoneta, e algún camión de xente que non conoce, neste caso, o término municipal, e ven ali a entrada de señal a autovía 54 e métese por ali, e baixan para baixo, e sabemos todo ali, que no medio daquelas casas, na casa de Fernández e todo iso, pois ali non hai por onde esquivar, porque están incluso os muros metidos na mesma carretera, se casa non hai nin cuneta. Entonces, pois, é dicir, isto non é urxente, é urxentísimo. Eu, neste caso, pois, comprometíme con esta xente que as obras se iban meter o antes que se puderan, e eles comprometeronse a quitar dali ese enlace. Entonces, eu comprometíme, como vostede pode entender, non vou agora a arriesgar a que esta obra saia non saia. Pero, se non sale o plan complementario que di vostede, a Deputación depende da pandemia, non. A Deputación neste momento, vostede sabe cantos millóns ten de superávit nos bancos? Sabe? Dígame a cantidad que ten.
Dígame, ten canto ten? superávit. Non sei a cantidad que ten ahora mismo. Pois mire, ten nos sei que bancos ten- neste momento, de remanente 150 millóns de euros. 150 millóns de euros. Que neste momento quen Pero a está ver, señor beneficiando... alcalde, pero a ver, permítame. Sí, no, espere. Canto temos nos de remanente? O Concello do Pino, 4 millóns de euros, máis ou menos, non? 2, 3. Non. Ojalá estuviéramos. No, canto temos? Dígamo 2 vostede. millóns e pico de euros temos. Non temos 4 Bueno, millóns pois, e pico de euros. esta obra se tan necesaria que son 132.000 Pero, euros, non se pode realizar con fondos propios. Non me veña usted con esa argumentación de que a Diputación ten remanente, Pero, porque entonces sí. usted está, porque o Concello do Pino sobra remanente para facer esa obra con fondos propios. sí, Sobra e usted sabe se ese remanente se pode gastar. Bueno, hombre, Vos non se vai pregunte- poder... Pregúntelle a No, secretaria a ver se nos permite é que gastar se- os remanentes. É que se Pregunte. vostede, mira, se vostede non o pode gastar, tampouco non pode gastar a Diputación porque somente No, a ver, locais. a Están Diputación... limitados igual. A Están limitados igual. Diputación, mira, a Diputación ten unha libre disponibilidade, de feito, No, libre de... a ver, se falamos a ver, nos entendemos. A Diputación ten outra disponibilidade neste caso, non os 150 millóns, pero ten os 70 millóns, 75 millóns que podes poñer deles. De feito, iban facer outra especie de outro plan, chamémoslle entre comillas un pós. Iba a sacar no mes de xaneiro, e lo vale dicían para sacar no mes de xaneiro. Creo que anda na elaboración deso. E aparte, van meter estas obras todos complementarios, todos os concellos que máis ou menos superan, andan máis ou menos nos 30 e pico millóns de euros. E van a meter. Por eso, eu sei que agora estes van salir. Pero, ante a dúda, digo, por eso non salen. Pero, incluso desde o plan, desde o servicio de planes, enténdese que estas obras complementarias van salir este ano, porque, a ver, non é que afectaran solamente aos concellos dun club político, outro, afectaron casi a todos. Algún meteu algúns obras destas, de outros concellos, en algunha nominativa, pero nós do momento non tuvemos intención que nos chegaran ninguna nominativa. Entonces, eu creo que pois a Diputación está convencida de que as obras dos plans adicionais ou plans de mellora que hai que sacalas. Entonces, o ano pasado a xente contaba que estas obras saliran, son obras incluso urgentes, igual que son as nosas, son as dos concellos, porque as necesidades, máis ou menos, na provincia, pois, case todos os concellos coxeamos do que coxeamos, que temos moita red de red viaria, en este caso, pois, entre o mantenimento e todo eso, pois, é unha sangría para os concellos. Entonces, estas obras van, eu penso que van a salir, pero non digo salen, porque despois non quero. Pero eu creo que por parte da Diputación hai un compromiso que este ano as obras dos plans adicionales van a salir. Entonces, eu creo que se van a facer casi ao mesmo tempo. Entonces, bueno, volvemos ao dantes. Temos que votar a emenda, se quere votamos a emenda, e despois votamos o punto nos e va. Unha cuestión. Decía vostede que non recibirá ninguna nominativa. Pois terá que falar co seu grupo político na Diputación e usted forma parte del. Usted sabe que hai un compromiso con todos os grupos. Teñen todos os grupos, teñen unha cantidad para nominativas. O BNG ten unha cantidad para nominativas, o Grupo Popular ten unha cantidad para nominativas e o PSOE ten, sabio, non negue. Vostede vexo Eu fan... Vou tocar a orquesta, pero ainda non ten a partitura na má. No. Ainda non están os repartos feitos. Ainda non están os repartos feitos. Pois, no, está o reparto feito. O reparto non, usted sabe unha cantidad, usted o que lle ten que pedir ao seu grupo, oiga, eu tamén quero algo. Non me digan a mí o que teño que facer, que sei o camiño mellor que vostede. Bueno, pois entón non diga vostede que non recibeu ninguna nominativa. Estou dicindo que estas obras, algunhas delas que saliron, que foron moi poucas, en outros concellos, as dos plans adicionais e plans de mellora saliron a través de algunha nominativa. Non dixe que saliran todas, dixen algunha. Pero habrá que solicitalo. Habrá que solicitalo tamén. No, as nominativas solicitalo que metes obra que queres. A nominativa é dicir, entre calquera tipo de obra. Pero é dicir, as outras están todas sin salir. Entón, eu creo que este ano a Diputación vai dotar este plan de adicional, o plan de mellora vai dotar de orzamento. E se digo, máis ou menos o do ano pasado sumaban sobre 35 millóns de euros todos os plans de mellora, os plans adicionales. Era o que sumaban en toda a provincia. Bueno, pero unha cuestión máis. Non entendo, entonces, por que se mete a toda esa cantidade de 273.000 euros, porque non se, esa obra se tan necesaria é, porque non se carga aí na chega 2021. Por que se meten os 273.000 euros a gasto corrente? Que é o que teñen pensado facer con iso? Non lle expliquei xa o outro día no pleno, o do gasto corrente. Expliqueille que o gasto corrente era por se queremos facer, que diximo vostede é moi listo e metas obras de desfrutar. Por qué? Porque se hai que facer obras, eu non teño por que esperar agora hasta o mes de maio ou junio ou julio que me mandan contratar estas da Diputación. Se teño que meter unha obra, meto as cuestións de gasto corrente e facemos con fondos propios.
neste caso. A parte que, bueno, o gasto corrente, vostede sabe que non vai todo para obras. Hai que pagar outros gastos que hai, como pode ser a recollida de lixo, tema de electricidade, todo A eso. recollida, Pero, bueno, sí, pero as se obras libera que se parte. cometan, as obras que se... A ver, sí, así gostes ou non falamos sobre No, se libera a partida do orzamento. Claro que usted pode meter aí a recollida do lixo, o consumo eléctrico, pero está liberando esas partidas, porque usted fixe un orzamento e le van as partidas para aí. Entón, non me diga vostede que vai para iso. Vai para aí, pero quedan liberadas as partidas no orzamento. E despois usted esas partidas pode facer con elas o plan, o que considere, ou esas obras necesarias. Decía vostede que se comprometeu a retirar e que Fomento se retirou, entendí mal, a retirar dali o enlace. A que se refire con iso de retirar dali o enlace, Fomento? A ver, Fomento ten marcado o enlace da autovía na salida daquela de Salcía, teno marcado por medio da aldea. Teno marcada, así figura dentro do seu, digamos, sistema de autovía e de enlaces e todo iso. Teno marcado por medio da aldea. Teno marcado por aí. A señalización te dá por ali. Non, a señalización, además, figura eles por ali. É dicir, ainda que nos o marquemos por outro lado, eles están. Entón, eles teñen que anular ese enlace de aí e trasladarlo ás outras dúas pistas. Neste caso, tanto a de Fontalitos, que é que máis lle gustou, pero dixo tamén, mandou tamén reforzar a outra. Comprometeronse, tan como estén esas dúas executadas, a sacar dali o enlace do medio da aldea. Eso é o compromiso que hai, bueno, pues vale, nós metemos este tal, e vos sacades de ese enlace de aí. Porque eu pensei que solamente era retirar as señales, e pensaba, pero parece ser que ten outro trámite que eu descoñecía, máis que retirar as señales dali de baixo, da xunta, neste caso, onta a marquesina dali do Petrino. Se quere, mire, votamos a emenda, votamos a emenda, de todas maneiras, a ver, vamos a ver, nós non estamos en contra das obras, non estamos en contra das obras. Nos pedimos, e volvo yo a repetir, unha reunión, non nos concedeu a reunión, e vamos a ver, votarle a favor desto, así tal como vostede o plantea, e darlle os parabéns de que o fixo usted fenomenal, e non o fixo bueno, fenomenal. Pero nunca vai coincidir comigo, entón voto en contra, no, é que vamos a ver, pedimos unha reunión, non nos concedeu a reunión para tratar o tema, xa non presentamos propostas porque te dixo, eu teño un equipo e sabe as necesidades que hai por todo o Concello, vale? Claro que teño. Claro, somos un equipo. Si, e nós tamén temos un equipo e tamén falamos que a xente nos di que é moito horiñas de amañar a carretera, por exemplo, a carretera de Bama, que é moito horas. Vostede dicíamos outro día que eran os locales sociales de Ferreiros e de Miño. E os locales sociales tamén. Da carretera non falou. Claro, é que realmente se nós estuveramos no seu sitio, esos 273.000 euros, parte desos 273.000 euros irían para mañana os locales sociales, porque hai para todo. Ainda tería o que meteríamos 100.000 euros ou 125.000 euros a gasto corrente, vale, moi ben, pero o resto ainda dá para facer moitas obras, pero bueno, non se preocupe, que o ano ainda moi longo. Sometemos a emenda a votación. Sí, nos sometemos a emenda a votación, sí. A ver, vos neste caso votos a favor da emenda. Mira, unha cousiña. Sí, Luis, perdón, sí. Nós estamos, o noso grupo está a favor das obras que faga a Deputación, que faga o Concello, que fagan canto máis pronto posible, porque xa estamos esperando por elas un montón de tempo, e así que nós estamos tanto a favor do grupo do PSOE como do grupo do Partido Popular. Entón, nós imos votar a favor das dúas. Vamos a ver, a nosa emenda en sí non modifica nada o plan, solamente cambia que pasa as obras do plan complementario, pasas a chega provincial. E a chega provincial pasa ao plan complementario. Non sei que máis cambio quere facer. Non sei que máis cambio quere facer vostede. Pero que usted me dixo que este ano que sí que cree que va a ser realidad. Pero eso, mira, ao mellor se eu estuvera no seu sitio podía afirmar mellor que estou onde estou, porque a ver, hai ese compromiso, pero o PP non é o que manda na Diputación. Entonces, hai o compromiso que van quitar o parlamentario, pero se non sacan, que pasa? Non podemos facer nada. Claro, se non sacan, que pasa? E sigue quedando a carretera de Bama, e sigue quedando a salida de Cerceda, e despois dirá vostede que temos parte do pois licitar. Como ben decía José Luis, a obra sin facer. Eu non dudo que sea urxente a obra de Ferreiro, non o dudo, pero é máis urxente a salida da Cerceda, mas sobre todo a de Baba, é moito máis urxente, desde o meu punto de vista. Eu creo que estás finalmente explicado, eu volvín a repetir, o ano é moi longo, e o Concello tamén ten os cartos, e se non salen estas obras, pois estudiaremos outras solucións. Así que
votamos a súa emenda, eu creo que o punto está suficientemente debatido, votamos a emenda súa, así que votos a favor da súa emenda. No Lucía, veo. a ver, son 2 do BNG e 3 neste caso do PSOE. Votos en contra da emenda. Esa man, Eva, non se ve, vese. É dicir, 6 en contra neste caso do Grupo Popular. Bueno, pois agora votamos, que decir, o punto. E o punto era a aprobación do Plan Provincial de Cooperación, Obras e Servicios da Competición Municipal, neste caso, Plan Único, Concellos e Post Plus 2021. Entón, votos a favor deste punto, entendo que son todos a favor. Nós temos abstención. Nos imos votar Nós hasta votamos a agora. favor. Abstención. Nós, o sigo, só Nós votamos a favor. Apróbase por votos a favor, neste caso, do Partido Popular e dos 2 concelleiros do Bloque e a abstención dos 3 concelleiros do Partido Socialista. Queda clara así a votación? Sí. Moi ben, vale. Pois agora pasamos ao punto 3, que é desestimación das alegacións presentadas á aprobación inicial do Orzamento 21, aprobación definitiva do Orzamento Xeral do Concello do Pino po ano 21. Bueno, temos as alegacións, neste caso, que presentaron aquí unhos veciños, os veciños, empeza, un é Amancio Fernández Codesido, veciño do Pino, outro é Óscar Vilar Chento, veciño do Pino e concelleiro do PSOE, Francisco Borja Lemos Candela, Noris Núñez Rodríguez, tamén veciñas, e Inca Lereu Bamonde, tamén veciña. Bueno, eu non sei se suenan os nombres, a mí en casa me suenan aos que iban na lista do Partido Socialista, é así ou non? Entón, a parte dos veciños, puderon poñer membro do Partido Socialista e aforraban tanto veciño. Ainda que son veciños, bueno. Entón, fixo as alegacións, así que se quere de lecturas a ela, as alegacións que fixo, neste caso, o orzamento deste ano. A ver, fixemos alegacións en base ao que dixemos no orzamento, non? No debate do orzamento. Unha, dixéramos daquela que tuveramos pouco tempo para estudiar o orzamento, porque é o documento máis importante que leva calquerente. Unha vez que estudiamos con tempo, pois vimos que o orzamento, bueno, non se nos entenderon algunhas alegacións, pero o informe que nos dan de resposta, bueno, desta vez, sí, dicía o alcalde veciños, mire, cada un vai na lista que considera. É que lle dixo non dixen nada, Non, é que parece que resona recochineo. Non, o que pasa é que en la que ven rápido o carnaval disfrazamos como veciño, pero claro, son todos os membros da Partido Socialista. Claro, é que, a ver, membro do Partido Socialista, desas alegacións, vou dicir eu, van dúas. Porque o noso partido, sobre todo o noso grupo, non é ningún secreto, Inca e Noris non son do grupo, son independentes que formaron parte dunha lista. O resto da xente que veu que presentou alegacións, nesas alegacións solamente hai dous militantes do Partido Socialista, que son eu e Amancio. O resto non son militantes do Partido Socialista. Bueno, tire para diante, non me importa a mí esos temas. No, pero parece que lle importan porque é o que dixo vostede agora aí. Tire para diante. En base a eso. E despois, unha vez que revisamos o orzamento, bueno, o orzamento prevé no cadro personal a contratación temporal, non? De 2 auxiliares administrativos. E a lei de presupostos do Estado o di ben claro. que non se pode contratar personal temporal. Outra cousa é que se cree unha bolsa de emprego para cubrir posibles necesidades. É que se cree unha partida aí no orzamento, pero non xa no cuadro de personal meter 2 auxiliares administrativos e despois para reincidir nun posible fraude de lei de contratación como despois veremos máis adiante. Si é certo, as alegacións en sí é como aquela canción que tiña Bisbal, sí, pero non. Sí, pero non, teñen ustedes razón, pero non lle imos aceptar. Por que é así? As alegacións son todas así. Si é verdad, sí que teñen, desta vez sí que temos legitimación a primeira a presentalas, con respecto ao que señalamos ao tema dos auxiliares da contratación, sí que nos din o informe, además así o estima a secretaria, que se debe crear unha bolsa de emprego e ten que haber a partida orzamentaria no orzamento. Non estamos en contra de que haxe esa partida. Nós o que decimos é que non nos parece lógico que aparezca xa no cadro de personal 2 auxiliares administrativos, porque esos non forman parte da RPT ou da relación de postos de traballo do Concello do Pino. Non deberían aparecer. Se quere contratar despois os auxiliares administrativos por necesidades de servicios, se contratan, se crea unha bolsa de emprego, pero non teñen por que aparecer no orzamento.
Despois, eso en respecto á segunda alegación, despois decía, vemos, claro, atopámonos con personas, dúas personas que están contratadas, unha delas que está contratada desde o ano 2000 con contrato temporal e outra desde o ano 2006. Bueno, vale, vamos a ver. E aparecen encadradas no cadro do persoal como personal temporal. Ese non é personal temporal. Ese personal habrá que regularizar a súa situación. Xa sei, bueno, a secretaria está dando a cabeza, xa sei que ese está considerado personal fijo ou indefinido non fijo. E para que sean declarados fijos ten que haber unha sentencia xudicial. Sí, é verdad. Ten que haber unha sentencia xudicial e o que reconoce, tamén se reconoce que o Ayuntamiento contratou un fraude de lei porque sobrepasou o tempo máximo que estipula, como que non? O tempo máximo, e hai sentencias, porque, mire, esos traballadores tan só teñen que presentar a demanda porque automáticamente, unha vez que vayan, van a ser considerados os indefinidos ou non fixos no cuadro de personal do Concello do Pino. Porque pasaron máis de 3 anos, e incluso hai que se poidera facer unha prórroga, pero ustedes siguen nos encadrando, e despois nos fala da antigüedade. Nós en ningún momento poñemos en cuestión as nosas alegacións que non se lle houbera que pagar a antigüedade. Non sei onde sacaron ustedes ese, recoñecendo a antigüedade do personal. Non, en ninguna das nosas alegacións facía mención ao tema da antigüedade. Evidentemente, se levan aí, hai que lle pagar os trienios que lle pertenecen por lei. Despois, a outra alegación que iba en relación a subvencións. A Lei Xeral de Subvencións di nun artigo que os concellos teñen que ter un plan estratégico de subvencións antes de conceder as subvencións nominativas. E, bueno, o informe tamén nos di que, bueno, que non afecta ao concello, pero que sí que se debe elaborar o plan estratégico, pero que se desestima a alegación. Bueno, pois esperemos que ao largo do exercicio se elabore ese plan estratégico de subvencións para o Concello do Pino, porque non o temos. Digamos plan estratégico ou ordenanza, porque non temos a ordenanza de subvención no Concello do Pino. E deberíamos ter, antes de fixar subvencións nominativas, independentemente que no orzamento vaya o convenio, deberíamos ter fixado unha ordenanza de subvencións, fixando os criterios polos que se van a rexir esas subvencións nominativas, porque as de concurrencia competitiva xa se fixan nas bases cando se sacan. Despois, no respecto ao plus de productividade, idem, sí que se pode facer o plus de productividade, pero os criterios non nos decidan, que vostedes os poñen, non nos pode decidir o alcalde, ten que decidir todos os que estamos aquí, ten que levarse ao pleno e oye, vamos, que vai a partida, eu non poño en duda que teña que ir a partida, pero o que nos decimos é que non están definidos os criterios polo pleno, porque non están definidos, e tamén se desestima a alegación. E despois, con relación ao tema das obras, pois, bueno, xa non iba a relación de obras, cando a lei de facenda local di que se teñen que ir os códigos, os presupostos, bueno, todo, a denominación de cada obra, e vostedes, bueno, pois, tamén a desestiman. E despois, na última, que era o da mesa de contratación, bueno, din que foi un erro, se se quere crear novas dietas, novos pagos por asistencia ou tal, eso que tamén que non ten que decidir é o pleno, sobre todo se decide no pleno de organización, ou se trae o alcalde noutro pleno posterior outra proposta de modificación, e non se pode crear un novo pago a través do orzamento, non se pode, porque eso sería tamén estar vulnerando a lei. Eso era o resumo así moi breve do tema das alegacións. O informe, unha vez que lemos o informe, en parte delas nos dan a razón, pero claro, se desestiman, como non van a aceptar as alegacións. Eso se desestima. O ideal sería manter o orzamento prorrogado, traer, incluso no mismo pleno que se traiga outra vez o orzamento, traer todo eso, unha ordenanza onde se aprobe o plan estratégico de subvención do Concello do Pino, explicarnos que é o que se vai facer na relación a esos traballadores que están en fraude de lei, e despois o mesmo o cadro de persoal non poden figurar aí esas persoas a partir así para imprevistos e tal, pero non das a entender que non hai dous auxiliares administrativos contratados de forma temporal. No Concello do Pino, de momento, non hai dous auxiliares administrativos contratados de forma temporal. E non ten por que ir no cadro do personal. Eso se quita unha convocatoria,
unha bolsa de emprego, non ten por ti no cadro personal figurar eses dous auxiliares administrativos. E, bueno, é máis ou menos o que pensamos deste informe erro na elaboración que está incompleto, pois é evidente. Vale, mire, vamos a ver. O orzamento, como di vostede, efectivamente, é o documento máis importante que se trae a aprobación cando hai as sesións, se celebran as sesións, neste caso, nos respectivos concellos ou nas respectivas administracións, pero ten unha parte a política, que máis ou menos distribuye as partidas pois en función máis ou menos de dos veciños, e ten outra parte técnica, que che din como hai que funcionar un orzamento. Neste caso son os interventores que están nas respectivas administracións. Bueno, entonces, as súas alegacións teñen casa todo e entran todo en parte técnica. Na parte política non entra. Entra vostede no conto este que di das obras que nos levaron o orzamento, dentro do orzamento, os proxectos, xa expliquei no pleno. Todos os anos a Deputación decía que había que ter antes do 31 de decembro os redactados proxectos do POS, e este ano dixo que era o 5 de febreiro, é dicir, dou máis plazo. Entón, bueno, pois, mudou máis plazo, tamén se levou a cousa con un pouco máis de acomodo. No resto, volvo a dicir, é un tema totalmente técnico. O orzamento, máis ou menos, levouse a este pleno, igual que se fixo nos últimos 20 ou 30 anos, máis ou menos do mesmo xeito, cambiando cousas, ou como llevando outras, empeorando, pero máis ou menos, eu xa pasei moitos orzamentos polos distintos plenos, e máis ou menos foi no mesmo xeito. E vostede sabe ben, ainda que non leva 20 anos de concelleiro nin 30, sabe ben que non cambia moito do que se aprobou fai 3 anos, fai 2 anos, ou incluso o último que temos agora prorrogado. As funcións destas, digamos que o sentido destas alegacións que vostede fai ao presupuesto, eu sei cal son. Vostede sabía con min que estas alegacións que ao mellor non prosperaban, por qué? Porque non conta vostede que ao mellor é suficiente para prosperar. Pero vostede sí que sabe que con estas alegacións intenta meterlle o pau na roda a nivel administrativo aos funcionarios. Neste caso, a secretaria. Deixeme acabar, que despois vai ter... Non dixe nada. Non dixo nada. Entón, que pasa? Vostede sabe que con isto di, fagolle entrar o orzamento máis tarde en vigor. En vez de entrar o 27 de xaneiro, vai entrar a partir de mañá, neste caso. Bueno, entón, sempre se retrasa, porque vostede sabe, como a mí, que no orzamento está prorrogado, hai moitas partidas que están esgotadas e non se pode facer nada con respecto a esas partidas. Como, por exemplo, que estamos falando agora o tema das obras. Porque hai capítulos que non se poden no prorrogado tirar. E por outro, vostede sabe que lle meteu unha carga de traballo con estas alegacións que fixo, ao mellor nin fixo vostede, que lle fixeron outra persona por aí, que ao mellor ten outros conhecimentos a nivel desto de contabilidade, neste caso, a intervención dos concellos, e sabe que lle meteu a carga de traballo a secretaria para 2 ou 3 días. Mente contestou as alegacións, non fixo outro traballo no concello. Non tiña máis outra misión. As misións son esas que ten vostede. Sabía que este orzamento, estas que non prosperaban, estas alegacións. Pero, polo menos, voulle tocar un pouco, como di o refrán, as narices, por non dicir outra cousa. Entonces, conseguiu, non? Efectivamente conseguiu. A secretaria estuvo traballando 2 días completos contestando as súas alegacións. Entonces, eu non vou entrar, como digo outro, nas tripas destas alegacións porque están contestadas totalmente a nivel técnico. Técnico, Eu aquí non lle dixo nin pon A, nin B, nin C. Están totalmente contestadas a nivel técnico. Entonces, como son cuestións técnicas, eu non vou entrar se o que di vostede, se ten razón, se non ten razón. Se ve alguma cousa que non ten razón, se quere contestar a interventora, que lle conteste a secretaria interventora. Eu non vou entrar nese asunto, nese debate, porque son cuestións técnicas. Entonces, se me contestar a usted con temas políticos, pois facedes isto, pero son cuestións técnicas. Que o do personal, que eventual, que se non ten... Son cuestións totalmente técnicas. Se figuran dentro de RPT dos orzamentos do Concello, pois será porque poden figurar. Se non, supoño que nos advertiría a secretaria e diríanos, non poden estar nesta partida, teñen que estar en isto outro. Así que non lle vou entrar en máis debates. Se a secretaria quere añadir algo, que lle añade algo. Pero eu creo que o obxectivo que vostede pretendía con estas alegacións conseguiron, que foi darlle traballo, meterlle carga de traballo, neste caso, á secretaria, porque
o resto de funcionarios van a poñer a contestar estas alegacións, e por outro atrasar que o orzamento tardara 10 días máis entrar en vigor. Eso consigo. Coincidirá comigo e di, pois a verdad era esa era a cuestión. Secretaria, quero añadirlle algo máis, porque hai preguntas técnicas que eu non lle vou contestar porque non é a miña labor contestar o tema técnico. Todo está contestado en el informe, me remito al informe realizado. Bien, pois o vexo non lle quero contestar. Se quero añadir algo. No, é que vamos a ver, acabo de decir a secretaria, está contestado, non pedín ninguna aclaración técnica. Di vostede que, no, pero déixeme continuar, que eu claro que presento ou presentamos reclamacións sobre cuestións técnicas, e que a mí non cabe na cabeza presentar reclamacións sobre cuestións políticas. Gobernan vostedes. Se gobernan vostedes, eu non lle podo decir a vostede, usted ten unha forma de gobernar que xa sabemos cal é. Nós teríamos outra dun goberno progresista e seguramente íbamos a incidir máis nunhas partidas que noutras. Eu nunca vou a presentar unha reclamación sobre unha cuestión política. Hai compañeros por aí de outros partidos que as presentan. Cando falan comigo, eu digo, iso é unha barbaridade. Ti tens que presentar cuestións sobre cuestións técnicas ou cousas que están sin facer. E nós presentamos cuestións técnicas, que nunca se presentaron. Tamén é certo, é que un vai sempre aprendendo. Non temos ordenanza de subvencións, hai que facela. O ano pasado non figuraba no Concello, no orzamento, o tema da aportación a grupos políticos. Xa aprendemos algo, este ano xa figura na base. Non temos o tema dos criterios para o reparto do plus de produtividade, temos que telos regulados. Iso é o que vamos a facer. E realmente o informe da secretaria danos a razón en esas cousas, de que iso se debe ter que facer. Non quere decir eso. E iso era a función do orzamento, que se vayan mellorando e que se vayan corrixindo esas cousas, que non se volva a facer ou que non se volva a producir o que se ven a producindo últimamente, con contratación temporal, porque moito ollo agora, a contratación temporal, e volver a recontratar, encadenar contratos ca mesma persona, porque non se pode encadenar contratos ca mesma persona, porque eso entón estamos actuando en fraude de lei, e non podemos permitir, aquí pasa, porque aquí moitos das persoas que están nas brigadas de obras, o tractorista e tal, sempre é a mesma xente. Cuidado con esa contratación. Cuidado con esa contratación, porque se ese traballador nos denuncia, pode ser considerado pola xusticia a traballador indefinido do Concello. Non poden encadenar máis de 25 meses nun período, ou 24 meses nun período de 30. E nós, non sei como estará iso. Teremos que pedir a contratación a copia dos contratos dos traballos temporales. Esa é a función, eran as funcións das reclamacións. Mellorar, ter a precaución de non provocar un fraude de lei e ir regulando todo aquilo que ainda estamos sin regular. Outros concellos teñen ordenanza de subvencións. E non era outra, non era poñer trabas, porque outros ayuntamentos están nun año, e dime este que algún orzamento, pero que tiña algún pensado sacar algunha licitación de algunha obra neste mes. Non tiña pensado, a única licitación que quitou foi o do asesoramento xurídico, acaba de quitala. Esa debe correr moita presa porque esa sí que se quitou. O asesoramento do xurídico, que, por certo, saca o asesoramento e excluye o asesoramento de licitacións, que manda narices. Todos os ayuntamentos, cando sacan a licitación do asesoramento xurídico, vai tanto en función laboral, en tema contencioso administrativo, como en tema penal, pero neste non. Excluyese, despois, a ver, non sei cal será a función de excluir ese asesoramento dentro desa licitación, ese asesoramento en tema de licitacións. Pero, bueno, eso non é cuestión ahora deste pleno, xa será cuestión de outro pleno, de plenos futuros. Pero sí que non lle vou a permitir que usted diga que a nosa función era poñer, non, a nosa función é controlar a acción do goberno, e controlar que as cousas se fagan ben. Non estamos aquí para quentar a silla, nin decirlle a usted todo ben e aplaudirlle. Non estamos aquí para fiscalizar, somos a oposición. Non pretendo eso. O día que este me aplaude, teño que mirar que entonces algo lle fai. Non estamos aquí para fiscalizar e controlar a acción do goberno. E un bo goberno, se ten unha oposición que o controla, tamén é o mellor goberno. Esa é a nosa función. Voulle dicir unha cousa, mire, como dixo vostede, eu, dixo moi ben, dixo que era un tema técnico,
Entonces, eu, de momento, eu e o resto dos compañeros, neste caso o equipo do goberno, confiamos nos técnicos que nos rodean, tanto a nivel xurídico como a nivel económico. Os que nos rodean, confiamos neles. Se hai cousas que non están ben, pois terían que advertirnos eles, supoño. Se non din nada, é porque usted di que ten a súa maneira, pero ao mellor quen está equivocado tamén é vostede, eu non discuto, porque eu non son técnico, nem son xurista. Entonces, ao mellor equivocado é vostede. Eu, cando me advirten, isto así non pode ser, só o primeiro que digo, pois, buscar a maneira que se poida facer, que se cumpla, neste caso, a legalidade estricta. Eso que non lle quepa duda a vostede. Entonces, se non din nada de momento, pois será porque as cousas se fan ben. Supoño, quero pensar. Dice que aprobamos moito a quitar o tema xurídico. Home, evidentemente, porque hai que estar ben asesorados para fazer as cousas ben. Entende? Entonces, por eso. Como repito, e xa dixo vostede, son temas técnicos, a secretaria non lle quere contestar, entonces sometemos este punto a votación. Non é que me queira Lle contestou por escrito. Non lle teño que facer ninguna pregunta á secretaria, xa me ven. Non, quer dizer, contestou por escrito. Coincido bastante en alguna cousa, poderíamos matizar, e además eu tampouco non estou puñendo en dúbida aquí o traballo. Efectivamente. Eu non estou puñendo en dúbida, e además outra cousa, digo vostede que os técnicos tampouco non todos sabemos de todo. Claro. As aportacións e as achegas, cando veñen achegas, pois, oye, pois sí, teñen razón, hai que mirar de corregir isto, que é a función desa reclamación. Non pense vostede que é outra función. Sometemos a votación as alegacións. Votos a favor das alegacións estas? 3 do PSOE. Abstencións? Votos en contra? 2 abstencións do Bloque. Ti tamén, non, Lucía? Abstención? E votos en contra destas alegacións? É dicir, que das estimadas, entendemos, secretaria, temos que someter a votación a aprobación do orzamento. Entón, votos a favor da aprobación do orzamento? 6 do Grupo Popular. Votos en contra? 1 voto en contra, de Óscar. A ver, é que non vexo levantar a mão. 3 votos en contra do Grupo do PSOE e abstencións? 2 abstencións do Bloque. Moi ben. Pois entonces queda aprobado o orzamento 2021. Non hai máis asuntos que sepa, non hai máis asuntos, non. Bueno, pois entonces nada, pasar bo día e o tema resultou que o tema non fallou en toda a sesión. Así que debeu surtir de efecto o pago que non cortaron. Dime, José Luis. Oxe, Ángela, podelle mandar o certificado a Lucía? Por correo? Sí, eu penso que era problema, senón... Perdón, que mandei un correo outro onte, pero nada, era para... Sí, non te preocupes, te lo mando ahora. Máis que nada para iso, presentalo no centro. Non te preocupes, te lo mando ahora. Vale, moitas gracias. Pois veña, pasar bo día e creo que foi un éxito a sesión tal que por o sistema este. Non sei se estades todos de acordo, pero creo que vai. Pois moi ben, veña, bo día, levantamos a sesión. Venga, ata logo. Chao.